Na zona do Freixo, en Vilaxoán, os veciños non queren nin oír falar dun cambio na localización da súa parada de autobús. Actualmente o servizo recolle os pasaxeiros na contorna da rúa Veiga do Mar, punto que aseguran se mantén dende hai máis de 50 anos. El autobús estuvo aquí 70 años, lleva aquí, ni hubo un accidente, ni cogieron a un niño, ni cogieron nada. La calle no está cerrada, como dice la asociación de vecinos, que pueden ir a dar la vuelta. Aquí vive muchísima gente mayor, gente nueva que vino con niños pequeños. Entonces, para venir a recoger el transporte escolar y todo, no es lo mismo aquí, que cuando pasa cualquier cosa pegas un grito y salimos cualquiera, que en la marquesina de arriba. Foi a Asociación Veciñal de Vilaxoán a que alertou dos perigos que aseguraban supoñían as manobras dos autobuses neste punto. De suprimirse esta parada, a veciñanza tería que coller o autobús atravesando a estrada xeral. Las personas mayores no podemos ir allá a coger el autobús y máximo cuando llueve. A ver, que hacemos? O que non ten lógica, nin pés nin cabeza, é que unha parada de autobús que leva aquí máis de 70 anos e que non supón ningún peligro, que ahora quere cambiar, porque aquí, subindo esta costa non hai visibilidade, esto sí que é un risco moi grande tanto para as persoas maiores como da miña edad, como a parada do transporte escolar, que hai moitos miñiños. Aí non se ve é unha carretera general, ademais con moito tráfico, dun sentido en outro sentido. Entonces, hai que pensar un pouco ca cabeciña. Onte os veciños celebraron unha concentración para protestar contra este posible cambio. Unha mobilización que rematou nun enfrontamento co presidente da Asociación de Veciños, Cándido Meixide. Estou, mira, mira, mira. Estamos esperando polos representantes de la Asociación de Vecinos, que fueron los que pusieron la nota de prensa diciendo que esto era un peligro y que no era viable mantener aquí lo que es la parada, cuando es mucho más peligroso tener que cruzar la carretera general, que hay un paso de peatones que no respeta a nadie y es la alternativa que plantean. Aquí hace más de 50 años que hay la parada del autobús, nunca pasó nada, y aquí lo único que pasa es que un señor que está en la directiva y vive aquí, hace presión porque le molesta a él el autobús ahí. Porque os veciños insisten no necesario que é ter un fácil acceso a este servizo de transporte público, algo que se vería dificultado, aseguran, coa supresión desta parada. Y no entiendo que las personas que tienen, que dicen que las personas mayores hay que cuidarlas, lo primero que hicieron aquí fue quitarle la banca para Villagarcía, con lo que cuando cobran sí o sí tienen que ir a Villagarcía. Supermercado, Villagarcía, ferretería, Villagarcía, cualquier cosa, Villagarcía, porque Vilaxoán no tiene más que un súper y no hay nada más, y lo que necesites es un tornillo hasta una aguja de coser, tienes que ir a Villagarcía. Ademais da concentración, os veciños da zona iniciaron unha recollida de sinaturas que presentarán na asociación veciñal contra a eliminación desta parada do Freixo.